Bueno, moi boas tardes a todas e a todos. Vamos comenzar este pleno ordinario. Antes de nada, vamos a guardar un minuto de silencio polas vítimas mortais pola Dana de Valencia. Entonces, poñémonos de pé. Bueno, continuamos. Bueno, primeiro punto do orden do día, aprobación se procede da acta da sesión anterior, 25/9 de 2024. Se tenéis algo que comentar ao respecto, pois procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Ben, o segundo punto, aprobación provisional da modificación das ordenanzas reguladoras dos impostos sobre o IBI, IAE e ICIO, Concellos Doing Business Galicia. Isto é darlle continuidade ao convenio que se aprobamos nun anterior pleno para incorporarnos a este convenio, facilitar as empresas que se incorporen aquí no Concello e ao mesmo tempo, aparte de facilitar eso, as empresas que generen distintos postos de traballo, o Concello tamén pode aproveitarse de estar nese programa a hora de solicitar distintas subvencións, non? A modificación vemos aí na documentación. En todas esas ordenanzas vai haber unha bonificación do 95% para a creación daquelas empresas que creen máis de 20 postos de traballo, un 75% para as que de creación de entre 11 e 20 postos de traballo e 50% para a creación de ata de postos de traballo. Si tal secretaria se quere... Bueno, simplemente sinalar, primero que nos ponemos un cachín que hai que incluirlo tamén, que era a bonificación que xa existía previamente, era esta ao 90% a favor de construccións, instalacións ou obras que se xan declaradas de especial interese e utilidade municipal, que hai que incluirla tamén. Tiñamos sobre todo a implantación económica. Claro, sí. Esa tamén a incluímos. Nada, simplemente sinalar que no informe de Secretaría de Intervención se fai un análisis pormenorizado da repercusión que sería a realización de estas modificacións e inicialmente non vai traer máis que inicialmente ventaxas se realmente se implantan estas empresas no término municipal. Ademais, da implantación das empresas tamén sería beneficioso porque para a Xunta de Galicia seríamos preferentes no criterio de distribución de subvencións. Entón, hai algún informe onde se analiza desde outra perspectiva todo o tema en positivo, pero en realidad esta modificación non afectaría de un xeito excesivo a recaudación por os impostos de IBI, IAE e ICIO. Entón, un informe favorable se sinala que hai procedimento, o mesmo procedimento para todas as ordenanzas fiscais de aprobación inicial, exposición ao público durante 30 días para todo o tema de alegacións e reclamacións por parte dos interesados. Se non se produce ningún tipo de alegación ou reclamación, deben firme este acordo de aprobación inicial e se hai alguna alegación ou reclamación, pois se pode traer ao pleno previo tamén da Comisión Informativa para o seu análise e se publica para a súa entrada en vigor con efectos de 1 de xaneiro de 2025. Eso en síntesis é o que se analiza nos informes. Queredes comentar algo respecto? Sí, é un pouco a continuación do que se aprobou xa no pleno anterior. E seguir con esta adhesión ao protocolo de actuación que consulta que tanto fai a Xunta como a FEGAN para a implantación, a fixación de iniciativas empresariais e, por tanto, que é moi beneficioso, sobre todo, é un dos criterios que tamén se fija para a hora de solicitar as axudas
á administración. Por tanto, por parte do noso grupo vai ser o voto favorable. Bueno, pois procedemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, modificación da ordenanza fiscal reguladora das tasas de actividades e servicios relacionados coa hixiene urbana. Ben, traemos aquí a aprobación desa modificación. Como xa ben falamos no anterior pleno, onde presentamos varias mocións ao respecto do tema da subida do canon de Sogama, encontrámonos que, bueno, pois a primeiros de ano vamos a ter esa subida do recibo, bueno, do canon por a entrega de toneladas de residuos en Sogama. Si estábamos pagando o Concello da Baña 60 eso por aquí 67, exactamente, pasamos a pagar 108 por tonelada. Esa subida, dende logo, que é exagerada para que asuma ao 100% os usuarios, neste caso nós, os veciños, non? Por lo tanto, dentro do Concello, pois tamén é certo que non podemos, dada a situación económica que temos no Concello, pois ser nós os que asumamos o 100% desa subida. Bueno, creo que parecenos abusivo que unha empresa como é Sogama, cal pois a Xunta de Galicia é partícipe na súa maioría, nos meta esta subida. Xa o temos falado aquí, xa o comentamos en outras ocasións. Bueno, agora vémonos obligados o Concello a asumir parte desa subida e os veciños a asumir parte tamén desa subida. Por lo tanto, aquí propoñemos unha subida dun 10% no recibo do ISO. Tamén é certo que nesta proposta, analizada pola secretaria interventora, redactou un informe en donde, bueno, atopamos que a lei 7/2022 do 8 de abril, donde xa se fai referencia que durante os próximos 3 anos, que remataría o plazo no ano que ven, en abril do ano que ven, do 25, as entidades locais van ter que bueno, pois, asumir nada deste recibo do ISO. Vai ter que ser asumido 100% polo usuario do servicio. Según o informe de Secretaría, que ahora lle vou a pedir que nos lo desmenuce un poquinho máis, esta subida do 10% que vamos facer agora quedase cortísima. Según o informe, si vai adiante esta lei para abril do ano que ven, a subida do recibo teria que ser un 49% máis do que temos ahora mismo. Entón, pasaríamos de pagar 77,22 a ter que pagar casi 150 euros cada vecino, porque non va a permitir que sea o Concello o que asuma, como está asumindo a día de hoxe, parte dese gasto polo reciclase. Pero, bueno, quizás que o explico un poquinho máis a detalle a secretaria. Bueno, en síntese é que temos un estudio económico-financiero feito pola Tesorería Municipal, onde se resume que o que temos os gastos de todo o que sería o tratamento de basura desde todo desde todas as perspectivas, tanto a aportación á mancomunidade como limpeza de contenedores e tal, que ascenden a 257.666,97. En empregantes o importe dos ingresos, incluído este incremento do 10%, ascende a 130.428,17, co cual a conclusión é evidente, temos un 50,61 de cobertura de gastos e un 49,38 de déficit. Isto significa que non estamos dando cumprimento ao que establece esta lei, que é a lei 7/22 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular, e que esta lei se rige por o principio de que contamina paga, que é un das claves subyacentes a política ambiental da Unión Europea. Entón, esta lei establece que nun horizonte de 3 anos desde a entrada en vigor, que remata en abril de 2025, si se ten que exixir unha aprobación de novas ordenanzas reguladoras do servicio en paralelo ao establecemento no prazo desos 3 anos
de entrada en vigor da lei dunha nova taxa ou precio público específico diferenciado e non deficitaria que permite implantar sistemas de pagamento por xeración e que reflita o custo real, directo ou indirecto das operacións de recollida, transporte e tratamento de residuos, tal e como exixe o artigo 11.3 desta lei. Entón, está moi analizado desde todas as perspectivas o informe, o estudio económico financiero previo, se conclui de xeito desfavorable porque non chegamos á cobertura do custo do servicio. Entón, o que si habrá que facer nese horizonte son todo tipo de sistemas de concienciación para o reciclaxe efectivo e que o importe da tonelada baixe. Baixando o precio da tonelada, pois obviamente baixará o precio da taxa. Pouco resumen de todo o informe. Entón se concluye de xeito desfavorable por esa lei. O procedimento de aprobación é o mesmo que anterior. As ordenanzas fiscais todas teñen o procedimento de aprobación que é a aprobación inicial polo pleno, exposición ao público polo plazo de 30 días, donde todos os cidadáns e as persoas afectadas poden presentar alegacións, reclamacións ou suxerencias, e se presentan, ten que ser analizadas tamén pola comisión informativa previa aprobación polo pleno, e se non se producen, este acordo de aprobación inicial de ben fixo e se publica para entrar en vigor no exercicio vindeiro. Ben, si queredes comentar algo ao respecto. Sí, vamos a comentar algo importante. Todo aquilo que vaya ao bolsillo dos veciños e das veciñas, pois sempre é importante. Nós, para ser coherentes ca moción que presentamos hai 2 meses, acordado que dixemos que isto veo a imposición polo estado da subida dos impostos que lle pegaban a Sogama. Agora ven dando conta do que dixemos, por moito que vos digades, aí están as consecuencias, porque isto é Sogama, impostos que pon o Estado, agora mesmo aprobaron a semana pasada o tema o tema fiscal que tamén foi a bancas eléctricas, a diesel, é dicir, todo iso é consecuencia de algo, que non paga os veciños, os bancos non lo van a pagar os dos bancos, pagan os bancos para a través dos clientes, as eléctricas igual e así. Nós o que queremos poñer de manifesto é que no ano 2022, cando o IPC, porque na ordenanza fijaba que había que aprobar ou manifestar cando se subía a taxa a través do IPC, e o IPC no ano 2022, se vos daches conta, subir a un 8 e pico %, nós conselamos a taxa. E iba asociado de que había que fazer melloras sustanciais, o que antes manifestaba aquí un pouco a secretaria, porque si, a unha comunidade está ben, pero a unha comunidade hai que darlle un xiro, e non é recoller, é poñer o xardiu en baliña e poño outro contenedor. Ten que ir con algo, ten que ir asociado con algo. A campaña de concienciación aquí, últimamente, pois, fai nada, non se fai. Últimamente, pois, van contenedores, o amarillo vai igual para o verde vai para o amarillo, etcétera, etcétera. Todo eso redonda depois o programa. Nós consideramos de que non se pode pasar por esta subida. Claro que pagan os veciños. Si me refiero á teoría e á práctica que se vai a producir a partir do ano 2025, dentro de pouco aquí hai que ser, pois, isto ten que tomar outro cariz, e outro cariz é poñerse, cambiarse, sentarse. Dixeron que se iban tomar medidas na comunidade, ao día de hoxe, un ano e medio, hubo unha reunión, etc. Cero. Ahora redondan os beneficios. A mí me parece que é exagerado, donde o Concello ten que manifestarse, pois a través de algo, pedir subvencións, que as hai, que pasa que depois pérdense, e pasa o que pasa. Entonces, non podemos ser así de que os veciños sean pagar e pagar. Cando é deficiente, empezouse ben, empezouse que aquilo era ir aumentando paulatinamente, pois o uso do vidro, pois o uso de contornos amarillos, había o tema do compostaxe, o tema todo iso ten que ir, se vai na mancomunidade, vai na mancomunidade. Ao final, pois estamos a cabalo entre, claro que na mancomunidade non solamente é o do liso, que tamén está o do alumbrado público, pero bueno, o alumbrado público xa non ten que facer tanto traballo porque se cambiaron as luminarias. Nós consideramos que este é un problema, non solamente é un problema de aumentar contenedores, senón hai que sensibilizar aos veciños e ás veciñas, porque senón redundan en que isto nos parece exagerado, o 10% lineal, porque algúns que teñen uns negocios repórtalle casi 30, 40, 50, depende cada un da circunstancia que está pagando. Por tanto, me parece a mí que é unha exageración. O noso voto é en contra totalmente desta subida de lineal.
Bueno, puntualizar que campañas de reciclaje, claro que sí, que hai que facer, estánse facendo. No 2023, en outubro, recollida selectiva de residuos. O Concello da Baña está comprometido co recollida selectiva de residuos. Dende Sogama axúdanos a resolver as dúbidas habituais, unha serie de posts que se foron mandando, vídeos de concienciación para que a xente actúe consecuentemente co tema de reciclase. O 25 de abril volvimos a sacar de novo un vídeo, volvimos a sacar que durante o ano pasado, no 23, recolleronse nos contenedores verdes do municipio un total de as cantidades, tantos kilos de vidrio, tantos kilos de plástico, que se instalaron 50 contenedores. Bueno, en setiembre deste ano volvimos a sacar outra campaña de concienciación para os veciños, máis contenedores, onde se colocan 5 contenedores novos de vidrio. Nestes tempos instaláronse 20 puntos máis de contenedores amarillos, 6 puntos máis de contenedores para o papel e 10 puntos máis de contenedores de vidrio. En eso estamos todos de acordo. Esta subida non ven por o tema do reciclaxe, ven por a subida que fai Sogama, e volvo a insistir, Sogama, quen lle obliga a subir a Sogama será outra, pero quen nos sube a nós o canon é Sogama. Sogama, os concellos pasa de cobrarlle 66 a 108. E o Concello, bueno, pois, a gestión non ten capacidade de facerse cargo desa subida. E o peor é que a partir de abril do ano que ven non vamos poder facernos cargo. Ainda que queiramos, nos van a prohibir facernos cargo desa parte que estamos hoxe en día pagando o Concello. Vai ter que ir todo o contribuyente, o veciño, o que decía ben a secretaria, a lei dio ben claro, o que contamina, paga. Entón, esta subida non ven dada nin polo tema da mancomunidade, nin polo tema do reciclaxe. Ven dada porque nos suben casi o doble o canon en Sogama. Hai que facer frente a esa cantidad e a única forma de facer frente é subindo o recibo do lixo. O Concello, hasta esta fecha, hasta abril, vai seguir asumindo parte desa subida, pero 100% é inviable nas circunstancias que está o Concello. Ca deuda que ten non pode absorber o 100% desa subida. Non somos o único concello. Carballo ten previsto subir un 16%, Ceo un 17%, Santa Comba subir un 30%, Negreira está previsto que suba para o mes que ven, e así sucesivamente, porque a subida deste canon non son os concellos capaces de absorbela por eles solos. Por lo tanto, neste caso, xa como vendí o informe, non se sube o que deberíamos de subir. Vamos a intentar aguantar hasta abril, a ver se hai un cambio nesta lei, nesta norma, ou algunha directriz que nos bote unha man, porque está claro que os concellos cada vez temos, digamos que ofrecer ou ofertar máis servicios, pero os ingresos siguen sendo os mesmos ou menos. Por lo tanto, non temos outra alternativa que subir ese 10% no recibo. Entonces, bueno, creo que queda as dúas posturas ou as posturas básicamente os concellos temos cada día teñen menos competencias. O que pasa é que isto ven dado porque aquí, se ven desde arriba co imposto de que vai a subir, pois claro que iso redonda sempre a bocida quen? Sempre do debaixo. Sempre do contribuinte. Eso está claro. Bueno, pois isto é o que dixemos a fai un tempo, aquí parece que se día queda todo eso, e chega a hora de verdade e non tomamos medidas. Eu tamén desde aquí fago unha proposta. Conforme temos a nosa situación entre a mancomunidade e a recollida, que diste que non é disso, algo influye. Algo influye. Se lle damos unha volta, como se di vulgarmente, da situación na que se está facendo, que a recollida do lixo, e co tema da concienciación, e o tema de que a xente non vale como meterlle, está ben tamén os un día das tecnologías. Si estamos de acordo, que ten que ir paralelo. Claro, é que se non vai paralelo, algo falla. Estáse levando de maneira paralela. E fai 2 anos, co voto favorable voso, dixemos de que de dar un xiro ao tema da recollida que había que facer tanto na mancomunidade como a través do Concello, que teña ir compartida as dúas cousas. No, si iso hai que... Eso estamos de acordo. Isto redonda en isto. Malos impuestos, máis iso. Isto redonda na subida que fai Sogama. Entonces, tantas toneladas, non hai máis conta. A Sogama veña imposto por de arriba. A ver, sea quen sea donde veña, non vou meter goberno central xunta, o caso que aí coincido contigo, ao final quen paga todo isto son os contribuintes. Estamos falando de precios cada vez máis desorbitados. Pero creo que quizá a cuestión é que a xente non está preparada ou non asume o que é reciclar e non temos consciencia. Entonces eu creo que
xa non só o Concello, que dis que o Concello temos que facer campañas, estou de acordo, pero creo que as ten que facer a Xunta, creo que as ten que facer os distintos ministerios, porque eu creo que é básico concienciar a menores, desde os colexios, non só a X usuarios. Eu creo que hai que concienciar a sociedade, como se fai noutros países. Non, eu creo que isto tamén pode vir un pouco por Europa, que é moi exigente a nivel medioambiental, e nós evidentemente estamos bastante a cola nese tema, entón eu creo que o temos que traballar entre todos e intentar, aquí o que temos é que reducir sí ou sí a produción de basura que xeramos por tonelada. Cantos menos toneladas, menos pagamos. Entón, eu creo que ten que ser un esforzo entre todos. E, evidentemente, o modelo de xestión que temos no Concello e en Mancomunidade, evidentemente, tamén falla. Hai que subsanar eso, que non é fácil, pero, bueno, eu creo que o que nos falta é concienciación. E non estamos, pero ninguén, eu creo que non estamos facendo, pero ninguén, ou sea, nin Xunta, nin ministerios, ou, polo menos, eu creo que non estamos chegando a xente, porque ti velo, a separación de basura non é efectiva. Eu quería añadir aí... Non é efectiva. Eu quería añadir que as campañas que se fan gratuitas. É dicir, que son gratuitas. Ven sendo a través da Europa, a través de Sogama ou a través da Consellería de Medio Ambiente, son gratuitas. Pero é porta a porta. Está ben o... Pero non están funcionando. Ten que ser, eu creo que ten que ser moito máis directas, moito máis... Cando se empezou con isto, parecía que ainda estaba moito mal esos. Cando se empezou con isto, e nos damos conta que a xente depois paulatinamente foi reciclando o que era o vidrio para o vidrio, o que era o plástico, o que era o do lixo, foi mentalizándose e notouse unha barbaridade. Que pasa? Que como se vai deixando, vai caendo. Volver outra vez a facer eso axuda. Eu non digo que sea a panacea, pero axuda moito. Pero quero poñer de manifiesto, as campañas son gratuitas. E iso debese utilizar, pero se non se lle pide a Sogama, non se lle pide a Consellería de Medio Ambiente que veña a facer unha campaña de concienciación aquí aos colegios, aos colectivos, pois non veñen. Como digo o refrán, se non me pides, pídeme que te daré. Pois isto é igual. Bueno, a veces a Sogama pides e non sempre ven, porque na miña anterior etapa de concelleira solicitei no Sogama, díxome que estaban todas as formacións a tope e non viñeron. E iso digo cho porque o vivín. Entonces, parece moi ben o que dis, pero así como nos cobran o que nos cobran, tamén que se poñan a tono cas campañas. Esa deberían de facelas nos concellos e nos pedirllas. Esa deberían de ser un imperativo. Polo que cobran, esa debería de ser un imperativo. E eu comento che que eu falara con xente de Sogama e me dixeran que estaban moi tal e non viñeron ao colexio a pesar de que se lle pediu. Pero volveremos a insistir. Por insistir, que non sea. Aquí viñera, cando no tempo que eu estuve, además viñera antes que ainda regalaban, acuérdame que regalaban para un portalápices ou un porta... Sí, esa etapa, eso xa fai, sí, un portalápiz que era como modo un contenedor. Era un contenedor amarillo, regalaban, sí, correcto. E iban aos colexios, iban a reunións que igual Sogama tamén se ten que poñer as pilas, igual tamén se deixou levar un pouco. A ver, eu digo, eu aquí non lle boto a culpa nada, se o reto é común. Sí, totalmente. Se pensamos que solamente é dun lado, todos son un. Eu creo que isto ten que ser de un reto común. Todos son un. Agora, nos parece que isto desmadrouse. E ao final, pois, estarse desmadrando ao bolsillo dos vecinos. Vamos proceder á votación. Votos a favor? 6 a favor. Abstencións? Non. Votos en contra? 5 en contra. Queda aprobada por maioría absoluta. Bueno, pasamos ao cuarto punto, declaración plenaria en trámite de bonificación do ICIO dos panteóns de Samamede de Monte. Bueno, trátase de traer a pleno unha bonificación do ICIO para esta asociación de veciños de Samamede de Monte que van reparar os panteóns que teñen, bueno, pois, certo carácter, incluso, por decir de alguma maneira, de interés patrimonial. Como temos na ordenanza do ICIO esa posibilidade, igual que se fixo no seu día co colexio, que se fixo unha bonificación, pois traes aquí para facer unha bonificación do máximo que é o 90% para as tasas do ICIO desta obra. A obra ascende a 40.816,34, o ICIO sería 816,33, por lo tanto, aplicando esa bonificación, quedaría de 81,60 €. Non sei se
secretaria quere puntualizar algo ao respecto. Non vou sinalar simplemente que o informe é favorable para a bonificación, pero non para a exención, que era o que solicitaban inicialmente, xa que o artigo 100 do texto fundido da Lei Reguladora das Facendas Locais determina que está exenta de pago de imposto a realización de calquera construción, instalación ou obra da que sexa do novo Estado, as comunidades autónomas ou as entidades locais, que estando suxeta ao imposto vai a ser directamente destinada a estradas, ferrocarrís, portos, aeroportos, obras hidráulicas, saneamento de poboacións e das aguas residuais, anda que a súa xestión se execute por organismos autónomos. Quero dicir, que non se pode facer a exención concreta senón a bonificación, que o curricular da ordenanza é ao que hai que aprobar neste. Moi ben, se queredes comentar algo Sí, vamos a ver, esta é unha mellora dunha acción comunitaria que empezou en 2022, cando se fixo a solicitud, fui a Patrimonio, quedou rápido, puso que facer a intervención por parte de un arqueóloga, fixose un informe de arqueoloxía, mandouse para Patrimonio outra vez, veo, requeriulle algunha cuestión, algunha documentación ou algún informe a maiores, tramitouse como, porque así o mandaba pois, o párroco da lei. E me parece que é unha actuación comunitaria onde afecta a máis de 90 veciños. E a situación era deplorable, porque aquilo estaba inundado, había que ir ao cementerio, que aquel soterráneo que teñen, aquilo estaba cheo, había que ir con botas. Bien, o que pasa que a min solicitan a exención, había que dicir nese momento que ese escrito que fixeron que non debía facer exención, debía facer bonificación, porque é onde solicitan a exención. Se non se pode dar a exención polo que menciona a Secretaría, pois estamos de acordo que é unha bonificación. Entre 90 veciños a 81 me parece a min que non é tal, pero bueno, eu entendo que moitas veces ao mellor había que facer unha ordenanza en accións comunitarias, porque outras actuacións que se fixeron en outras parroquias o mellor é non pedir logo permiso, e entonces lavas as mans, como se está pasando en outras parroquias, fixose así. Entonces, pero aquí fixose porque querían ir polo libro, e incluso tiñan pensado solicitar unha subvención. Se solicita subvención, tens que ir polo libro porque necesitas os informes sectoriales. Eso foi a cuestión que se fixo. Pero bueno, nos votamos a favor, por suposto, porque consideramos que nunha acción comunitaria pois toda a bonificación é benvida, xa que non se pode facer a exención como... Ben, eu vou facer que non escoitei moito esa parte de que se fixeron obras sin permiso, porque durante o meu escaso mandato non foi, entendo que foi durante o seu, pero bueno. Sí, non quero mencionar ninguna, pero sabes. Vale. Non sabes? Ou non... Vale. Non, digo eu que se algunhas se fan sin permiso, a ver, neste caso o permiso veu dado porque sabemos por como foi todo, que querían todo que fora dentro da legalidade, porque así o pide tal. Todas as obras teñen que ser así. Bueno, pero algunhas outras non se fixeron así e actuouse. E só mencionei aquí en anteriores plenos. Pero, se a ti agora non te acordas, vale. Pero é igual, é dicir, o que estamos aquí é de Salamed, estamos de acordo que é bonificación, por suposto. Pois vamos a someter a votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao quinto punto, ratificación do convenio de cesión de terrenos para a execución do proxecto mellora do primeiro treito Camino de Monelos. Bueno, xa se trouxera aquí a pleno, fíxose a exposición correspondente tanto nos correspondentes boletíns oficiais como nun periódico de maior tirada da provincia. Finalizado o plazo, pois traes aquí para ratificar e finalizar. Non hai moito máis a comentar. Non, isto establece a lei do Solo de Galicia no artigo 168.1 que hai que facer esa exposición ao público e, independentemente de que existan ou non reclamacións, o mellor é volverlo a ratificar o convenio. Neste caso non houve alegación ninguna. Non houve ningún tipo de alegación, publicouse no DOGA do 204 de 22 de 10 no periódico La Voz de Galicia de 24 de 10. A data de onte que terminou o período de exposición ao público non se produce ninguna alegación, reclamación ou nada de tipo algún. E tendo en conta o tema de que se trata, é mellor ratificarlo polo pleno de novo. Perfecto. Entonces, eu creo que sometemos a votación. Creo que non vale a pena moito tampouco extendernos nel. Viña máis risa porque depois de tantas voltas é sometelo a votación solamente. Porque senón igual se... Pois vamos a proceder. Votos a favor? Unanimidade.
queda aprobado e ratificado. Están de acordo que ten que estar. A partir do mañá. Tamén se declara que existe entonces disposición de terreos para a execución da obra. Está previsto. Ben, pasamos á parte de control. O primeiro punto de acción da conta dos decretos da alcaldía. Estuveron a vosa disposición. Punto número 2, da acción de contas do informe de Secretaría de Intervención por incumplemento do período medio de pago. Se queres comentar algo, se a secretaria quere facer... Como vexades. Na mellor que resumo, porque senón Sí. se profundiza moito igual Sí. resume. Bueno, pois é un informe laborioso que estaba feito antes da miña chegada sobre o incumplimento do período medio de pago. Aí está o de Ricardo ainda. Sí, pero hai que dar conta e hai que intentar Pensei que era facer... o No, eu xin moitos outros, pero este estaba aquí pendiente de Ricardo. Bueno, hai unha comunicación da Dirección Xeral de Estabilidade Presupuestaria e Xestión Financiera de que non se está cumprindo o período medio de pago. Entón, hai que arbitrar unha serie de medidas. Tamén se analiza no informe cal é a curva de incumprimento, chega a máximo exponente no 2023, no segundo trimestre de 2023 e no terceiro trimestre de 2023. Tamén se analizan, todos o que serían as posibles causas e as posibles solucións de volver á senda de cumprimento do período medio de pago. Entón, tamén, entre outras cousas, se fala dos recoñecementos extrajudiciais de crédito, se fala dos cumprimentos das sentencias por temas laborales, que eso fixeron que se cargaran as arcas municipais e os pagos, entón non se pudera seguir a senda de pago. Entón, entre outras cousas, analizan todas as figuras impositivas e a súa posible incremento, se analiza tamén o tema do IBI, de pasar do 0,4, que é o límite mínimo, para o 0,6, eso produciría unha recaudación de 100 e pico mil euros a maiores, que faría posible que se volvese a senda de pago e que todos os pagos foran ordenados. Se analiza tamén o tema dos gastos de persoal, que estamos nun 36,78 da cifra de gastos de personal, e que esta que debe ser, volvemos a facer fincapé na RPT, xa que temos que xestionar adecuadamente os temas de persoal. Entón, é un informe moi exhaustivo, donde tamén se di que neste ano se vai facer o POS con gasto corrente para facer viable tamén a senda de pago. En conclusión, despois de todo este análisis pormenorizado tamén de todas as ordenanzas fiscais que son deficitarias, non chegan a cubrir o coste do servicio, que tamén se recomenda o incremento das ordenanzas fiscais, en especial fincapé co tema dos impostos, e sobre todo do IBI, que se permitiría ter unha recaudación bastante máis elevada, e se concluía sinalando que a Concello de Baña necesita unha modernización tanto na organización, tema RPT, como no funcionamento administrativo de prestación de servicios, e se concluye co que en cumprimento do PMP por parte do Concello de Baña no cuarto trimestre de 2023 é consecuencia das causas expostas e para cumprir co período medio de pago de forma sostible se recomendan as seguintes medidas: redacción dun plan de tesourería por parte da Tesoureira Municipal e tras providencia da Alcaldía en que se incluían as medidas indicadas no presente informe, seguir coa senda de aforro e reducción de gastos, continuar cos procesos técnico-administrativos que permitan dotar ao Concello da Baña dunha xestión eficaz e eficiente dos servicios e recursos públicos na liña dos postos, proceder ás modificacións normativas pertinentes e as medidas expostas no presente informe que permitan aumento dos ingresos. O Concello da Baña conta na actualidade con ferramentas de control e seguimento do gasto que permiten poder detectar e corrixir con maior prontitud os diferentes problemas expostos e remitimos este informe ás diferentes administraciones que nos requiren porque non estamos cumprindo co período medio de pago. Ben, si ben é certo que melloramos moito, no mismo informe xa pon que no período xa do ano pasado, no segundo semestre, finalizar o ano, xa se nota unha pequena estabilización, sobre todo no gasto, que viña do anterior grupo que estaba gobernando. Si recomenda eso, a subida de algúns que outros impostos, pero da maneira en que estamos a día de hoxe levando o gasto en comparación cos ingresos, consideramos que podemos seguir nesta senda sin ter que subir os impostos aos nosos vecinos. Do resto, pois pouco máis hai que comentar, que está todo por escrito. Que se fará trataremos de facer co orzamento deste ano un plan de tesorería para abocar un pouco solucionar un pouco esta situación. É que non digo cada 2 por 3, pero cada
X tempo debido á crisis, que fora na crisis 2010, 2011, depois máis adiante xa se fixo un plan de tesorería. O que pasa que tamén hai cousas que aí mencionaba, que o mencionaba Ricardo, como era RPT, que se gastan 18.000 euros e quedan no feixón. Bueno, unha das cousas que pon aquí, durante el año 2023 se dispara especialmente en el segundo trimestre. No es de extrañar que esto suceda paralelamente a la convocatoria de las elecciones municipales de mayo de 2023. También durante los 5 primeros meses del año, y no solo se realizaron encargos a diferentes empresas y proveedores sin ningún tipo de fiscalización previa, ni tan siquiera un mínimo interés por la tramitación de los expedientes administrativos correspondientes. Estos encargos derivaron, obviamente, en un aumento de los importes facturados al Concello de La Baña, que sobrepasaron cualquier estimación prevista de la tesorería municipal. Digo ben clariño, a gestión que fixeron esa deuda que nos quedou por eso. Pero isto non vai incluir por vos. Si outras veces, no, fala primeiro semestre. Porque a RPT foi no segundo, non? Era para votar e aí quedou. Si outras veces... Se pon aí tamén, se pon aí o de RPT. Si outras veces se fixeron eses plans por crisis ou por situacións económicas, esta foi a situación que nos leva a ter que facer este plan de... Pero vai todo añadido. É que as pérdidas correspondentes dos recursos que dan. Ben, continuamos. O seguinte punto... de acción de contas de acordas do asunto de goberno foron enviadas. E o cuarto punto, mocións. Temos 3 mocións que vamos a tratar. A primeira moción presentada polo Grupo Municipal Socialista, da solicitud da Xunta de Galicia para a inclusión nos orzamentos do 2025 de determinadas actuacións. Vou entonces a proceder a ler esta moción que presentou o Grupo Socialista. O Concello da Baña é un dos moitos concellos que a día de hoxe atópase nunha situación económica precaria, con un orzamento de menos de 4 millóns de euros, onde gran parte do mesmo é dedicado a salarios, servicios sociais e gasto corrente. As obras que se realizan son posibles gracias a distintas achegas de outras institucións, fundamentalmente do Plan de Obras e Servicios da Diputación, así como distinta subvención de outros organismos. Vista a previsión dos orzamentos da Xunta de Galicia para o vindeiro ano, onde se recollen as distintas inversións nos 313 concellos, vemos como non figura ningunha achega para o noso concello. Durante os últimos 4 anos, o Partido Socialista da Baña leva solicitando a través do seu grupo parlamentario que se destine unha partida orzamentaria para o saneamento da parroquia de Troitosende, así como para a parroquia de San Cibrán, este último ligado á construción da segunda fase dos colectores de Dar da Barcala do Concello de Negreira. Durante todos estes anos, as nosas solicitudes foron ignoradas, mentras que vemos como outros concellos si figuran de maneira reiterada como beneficiarios de diversas achegas contempladas nos orzamentos nas distintas anualidades. Este ano, con fin de levar a cabo a organización do polígono industrial, incorporamos na solicitude a maiores das reivindicadas os últimos anos unha partida para urbanizar o futuro polígono industrial da Baña. Por todo exposto, o Grupo Municipal Socialista do Concello da Baña somete a votación o seguinte acordo para ser aprobado en pleno e trasladado a Xunta co fin de que se incluyan as distintas partidas nos orzamentos de 2025. É por isto que solicitamos que a Xunta de Galicia incorpore nos orzamentos para o ano 2025 sendas partidas económicas para executar o saneamento nas parroquias de Troitosende e San Cibrán, así como unha partida para urbanizar o polígono industrial. É unha moción sencilla, concisa, en donde solicitamos que se incluyan nos orzamentos do 2025 unhas partidas para o Concello da Baña para tratar de facer o saneamento tanto en San Cibrán como en Troitosende, é unha partida para urbanizar o polígono industrial. Queredes comentar algo ao respecto? Sí. Bueno, me parece moi ben. Todo aquilo que sea solicitar, pedir para que as administracións, porque é moi importante xestionar e dialogar con todas as administracións, sea a Xunta, sea a Diputación, sea a Estado e incluso, quedanos un pouco malas, pero tamén moitas veces está a Europa. Por tanto, desde as distintas administracións e sobre todo para os concellos pequenos é moi importante que axuden a conquerir infraestructuras de todo tipo, acción cultural, acción social, servicios sociais, etc. O que sí que noto eu é que pides ao final
pedías para San Cibrán e para Troitosende. Troitosende vai asociado porque está tramitado todo, é Piñeiro, patrimonio, está todo feito, e a última hora, e se non fala, porque eu creo que non sei se falaches todavía ca de Aguas ou ca Conselleira neste caso, tanto ti como Ames, porque Ames doi a volta porque quería ir para a depuradora Eder de Sisalde. Eu tive unha reunión con eles, o que nos valoraron ali é facer unha depuradora máis pequena para Troitosende, e o compromiso foi facer un estudio de viabilidade que estamos esperando por aí. Piñeiro, efectivamente, ao final xa desestimas a isto porque levamos 4 anos pedindo esta axuda e non o dan, e a conclusión que se chegou ali foi facer un estudio de viabilidade para facer unha para o Concello da Baña. Entonces, o que solicitamos é unha partida que se incluya unha iniciativa, un principio de algo, e a partir de aí, bueno, pois o Concello ca capacidade que teña ir traballando nese aspecto. Si se falou en Aguas, si tive unha reunión con eles, estou ao tanto desto. Nos aquí o que solicitamos é unha partida para o saneamento. Xa non falamos aquí de Piñeiro nesta moción, nin de Ames, porque solicitamos para nós, porque xa queda descartado desa maneira consulta. Entonces, eso está falado en Aguas, estamos pendientes dun estudio de viabilidade. Por eso nós o que pedimos aquí é unha partida da Xunta para que, bueno, pois, podamos sacalo para adiante, porque con fondos propios, evidentemente, que non vamos a ser capaces. Non, primeiro hai que facer o estudio de viabilidade, que é posible, que además é bastante fácil ali, pola situación. Eu conozco ben o tema. Estaba xa todo o proxecto todo zanjado, estaba todo preparado, estaba Piñeiro, Troitosende, Piñeiro. Incluso xa estaba apalabrado, incluso a finca. Isto dou unha volta, quixeron ir a Eder para Sisalde ou para a zona de baixo, vale, queda aí descolgado Troitosende. Me parece a min que fagan un estudio de viabilidade, falar con Aguas, falar ca Consellería, porque isto a través de distintos programas europeos ou se non son europeos tal, que podan facer caso. En canto a Troitosende. En canto a San Cibrán, eu poño de manifiesto que a primeira fase para a construción dunha depuradora que dera cobertura aos dos concellos como era A Baña e Negreiro e A Baña, este concello, o sabes, porque estabas ti de concelleiro, fixe todas as oportunas xestións para primeiro conquerir o terreno, pois a disposición da Xunta, fixo a depuradora e fixo ao mesmo tempo o saneamento da parroquia de San Mamede. E na segunda fase estaban 2 parroquias de Negreira e 2 parroquias da Baña. Eran Covas e Trasbarcala e San Cibrán e Seoane. Por tanto, desde aquí ofrecémonos para que sigamos avanzando. Iso que pedimos, que vale, pero non poñas Troitosende, porque aquí pon solamente perdón, non poñas San Cibrán, pon San Cibrán e Seoane, que van ao mesmo tempo. Vamos a ver, Andrés. Si non nos dan nin pa unha, para que vou pedir pa dúas? A ver se hai suerte, polo menos nos dan pa empezar, e a máis próxima terán que empezar por Covas, porque de Covas pasa para San Cibrán, porque se non pedan por Covas, bueno, nós non temos que pedir pa Covas, temos que pedir pa a primeira parroquia nosa, que é San Cibrán. Por eso se menciona San Cibrán. Eu creo que todos entendemos a situación. Pero eu quero poñerte de manifiesto que é un compromiso que está na Consellería adquirido por os dos concellos. Eso fai 10 anos, polo menos. 10 anos, escoita, non foi 10 anos. Eso é o que pedimos. Cantos anos fai que se fixo a depuradora? Non sei, a depuradora fará. Foi a primeira fase. Eu creo que fai máis de 10 anos a depuradora. Non. Si, home, non pasa no aire, Andrés. Que non, digo chau que non, pero bueno, é igual. Anda cerca, pero non. É igual. Un ano arriba, un ano abaixo. Seguimos sin que nos aporten un duro para continuar. Si tens que pedir por San Cibrán. Eu apoio a San Cibrán, claro que apoio a San Cibrán. E apoio a San Cibrán, e se ven máis para Seoane. Pero non hai ningún problema. Si quere que na moción poñamos San Cibrán e Seoane, eu digoche como foi o acordo naquele momento. Sei, non. Pero eu nesta moción está recollido nas actas dos plenos. Menciono San Cibrán porque sería a primeira parroquia que tendríamos capacidade si chegaran os colectores hasta ali. Entonces, ojalá a partida sea superior e dé para facer San Cibrán e despois Seoane. Pero temos que empezar por unha. Que é xestión túa, como alcalde, como equipo de goberno, xestionar, lograr todas as maiores actuacións que poda haber, infraestructuras, instalacións deportivas que cando as temos renunciamos a elas. Aí estamos, claro, renunciamos a elas. Entonces, fomentos de emprego, é dicir, todo eso son axudas que veñen da Xunta, da Europa e donde veñan. Aquí é o reto común poñer de manifiesto que todas as administracións
Porque vou dicir unha cousa, e xa dixo moitas veces. Nós pensamos que as institucións son de quen están. As institucións son de todos. Son de todos. De todas. Nin é do Bloque, nin é do PSOE, nin é do PP. Porque senón é que pensamos que nos apropiamos de algo. Estamos moi equivocados en eso. Entonces, cando fui do colexio, pois foi do colexio, fixo esa xestión, veu para o colexio. O colexio está aí, fixo esa obra. Se hai alguna deficiencia que teñen que manifestarla, que ten que manifestarla, están os técnicos para resolver. O que non pode ser é que pensemos que nos apropiamos de certas administracións. Por tanto, desde aquí, nós estamos de acordo que pagas toda a xestión oportuna para conquerir os maiores beneficios e os mellores resultados. Non é que van a poñer concreto ali, porque isto é a nivel de toda Galicia. Porque se fora así, entonces, pero, por tanto, o noso voto é favorable para que se conquira todo isto. Agora, tamén hai que salir máis do despacho e falar que as persoas adecuadas, conselleiros, conselleiras, que son as que elevan eso arriba. Está ben un organismo da Agua de Galicia, pero a Agua de Galicia vai pasar por a conselleira que lle corresponde. Sí, un segundo, solo por alusións, cando di que se perde a subvención de deportes, voulle volver a repetir a que se perdiu, que o dicen aquí. Non é que se perdera, é que cando chegamos nós había concedido unha subvención para cambiar o tellado da tribuna do campo de fútbol, e a nosa sorpresa foi que na partida de deportes estaba en menos, creo que era, falo un pouco de memoria, menos de 18.000 euros ou algo así, o sea, estaba negativo. Polo tanto, non tiñamos capacidade económica para ejecutar esa subvención, polo tanto, tuvemos que renunciar a ela, porque tiñamos que aportar o 20%, e na partida non había un duro na partida de deportes. Polo tanto, neste caso, Intervención e Tesorería fixo un informe dicindo que non era viable facer esa subvención porque non había consignación presupuestaria, e eso que só iban 6 meses do seu mandato. Por eso non se pudo ejecutar esa obra, por eso se perdiu esa subvención, porque non había cartos, porque en 6 meses a Concejalía de Deportes gastou e máis quedou a deber para o ano seguinte. Aclarado eso, dou a palabra aquí a Mónica. Coincido en que os distintos organismos gobernan para todos, e a Xunta de Galicia goberna para todos, independentemente do color político dos concellos que lle solicitamos axudas. Eu vou falar da miña experiencia. Eu teño graves problemas para interactuar con quen dis, cos conselleiros e demás, porque fai 2 meses que pedín unha reunión con política social, transporte e o consorcio e non recibín resposta. Non é que non me reciban nin resposta, e iso pásame con casi todos. Non che vou a recordar o xefe territorial de educación no seu momento. Entón, non sei que queres, o sea, a que temos que recurrir, teremos que poñernos ali en San Cayetano a ver se nos reciben. Entón, sí que nos deberían de recibir, é o seu traballo, é o seu deber, independentemente de onde veñamos. E despois, con respecto á moción, efectivamente son dúas actuacións que eu creo que poden figurar nos orzamentos da Xunta, como podían figurar outras moitas accións que poderían facer aquí na Baña. E o que teño claro é que se lles enche a boca moitas veces de falar do rural, da promoción do rural, vamos a apostar polo rural, e eu non teño a sensación de que eso sexa así, porque cada vez os concellos máis pequenos, que somos rurais, nos están exixindo que nós asumamos máis servicios e non temos financiación. Eles que nos den a financiación, que nós, garantízoche que actuaremos e usaremos ese diñeiro como temos que usalo, pero non nos lo están dando. Que hai do transporte, non che quero comentar que ben nos sabes servicios sociais e outra serie de cousas que cada vez son máis competencia nosa, pero a financiación non chega. Entonces, que aposten de verdade por o rural e que nos den inversión, que nos den diñeiro, que é o que nos fai falta ao rural para sacalo adiante. E xa che digo, eu nese aspecto sí que teño, e digo públicamente, que non nos reciben. E si pedimos sí que a mí encantaría mirar ali a San Cayetano, esa fon algunha vez, así como o director de familia, xeral de familia, si me recibiu, sin problema ningún. O resto estamos tendo dificultades. E, hombre, non sei, que lle pides a cita, pois polo menos que me contesten, pois non podemos, o que sea, que me den unha excusa, pero polo menos que che digan que non. 2 solicitudes teño feitas a Consellería de Vivienda, Planificación de Infraestructuras. 2. Unha tan pronto entramos a gobernar e outra para 3 meses. Ni contestación a ninguna das 2. A de Sanidade, 2 por o tema do centro médico, 2 cando entramos a primeira e a segunda desta mesma volta. É o que di Mónica, nin siquiera nos responden para recibirnos. Eu creo que, bueno, pues, visto eso, seguiremos solicitando, pero non se pode decir que non
bueno, pois que non vamos ou que non intentamos ir. Non, a ver, eu entendo unha parte que é insistir. Non pensas que a todos e a todas que vamos a facer esas xestións moitas veces é a primeira vez, nin a segunda. Seguiremos insistindo. Mandaremos correos todos. Nin a terceira. Manda, a decir, se pensei, vos igual pensaches que cando nós fixamos a petición aquí do colexio foi a primeira, tocou ali a varita mágica que xa tocou. Non foi así. Pero é unha recepción, Andrés, non te estou dicindo que lle vamos pedir pois 1 millón de euros para invertir. Non é. É unha recepción que eu creo que como figuras públicas que son os nosos representantes públicos, o seu deber é recibirnos. Podenche dicir, pois mira, teño unha xenda moi complicada, non te podo recibir hasta dentro de 2 meses. Vale, de acordo, podo entendelo. E se non me recibe, pois a concelleira de turno que me reciba, o secretario, ou o subsecretario, ou o secretario do secretario. Porque como comprenderás, postos hai moitos. E nin che contestan, que a min iso pareceme pois unha falta de respeto que queres que che diga. E ti dis que insistamos, eu non teño ningún problema, porque é darlle o botoncito cada día. Mando o mismo, cambio a data. Pareceme, home, pois a mí pareceme pois unha falta de respeto. Non me deixaches acabar aínda, estabas... Perdón. Non, eu digo eu, que digo que é insistir. Nós facemos unha labor tamén moitas veces da oposición, non solamente fiscalizar tamén a labor vosa, senón tamén a través de outros organismos, se a Diputación, se a Xunta. E nós tamén pedimos, desde primeiros de ano, os 3 concellos, que foi Santa Comba, Val do Dubra e a Baña, pola carretera que ven de Porto Moro, que é a C406, pedimos tamén que se mellorara o pavimento e a caparradura, porque estaba peligrosa, sobre todo en tempo de obra que ven a xeada, está, bueno, menos mal que outro día nos chamaron a reunión e creo que xa empezaron onte ou esta semana, desde Porto Mouro aí, porque antes era da Diputación, agora é da Xunta, por lo que pasara. E o mesmo pedimos tamén para esta carretera, que é a C4444, porque está en algúns sitios a deteriorándose. E cando pasa o tempo, entre que se licita, entre que todo, pasa un ano, e depois deteriorose. O mesmo que pasa, por exemplo, que xa está solicitada tamén, é o tramo que vai de Villar a Torre ali, que é competencia municipal, que cando nos demos conta, pasa o tempo, pasa un inverno, e deteriorase. Por eso, se non nos anticipamos as demandas, é a que poder ser, porque na administración non funciona do para mañán. E iso estamos vendo agora, que é a Dana en Valencia, cando aí saca unhas sudas a directas dun lado e de outro, de todas as administracións, danlle voltas, e voltas, e voltas. E os peores son os veciños que non dan sacado aquilo dali e non teñen as axudas no seu momento. Isto é o que doi. Por tanto, eu digo que desde aquí facemos e insistimos continuamente para que se traigan as mellores e infraestructuras que sean necesarias, pero sea a través de saneamento ou a través de outras cosas. Aquí tamén, cando veo o tema dos programas de emprego que foron os obradoiros, ou a normalización lingüística, que ao final he de preguntar porque acabouse, parece que veo por aquí e veo o aire como o domingo e levou no todo, por tanto, algo falla. Vamos proceder a votación. Vale, votos a favor? Unanimidade. Procedemos á segunda moción. Moción presentada por o Grupo Municipal do BNG relativa á situación do idioma propio de Galicia e a adaptación de medidas para a súa normalización. Voy a palabra a Mónica. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estatística sobre coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos anos dende a Xunta de Galiza. Neste período prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudouse a Lei de Función Pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na TVG, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mas non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta para mudar a actitude sobre o galego.
Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comezando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. É, por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. 1. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor e no seu dereito inalienable a ser coñecida e usada pola población en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. 2. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará ao previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza, recollido no Estatuto de Autonomía, artigo 5, e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, a Lei de Normalización Lingüística, que data do ano 83, e o Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega do ano 2004. 3. O Pleno do Concello acorda adherirse á Plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presenza desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará as iniciativas socias promovidas desde esta plataforma. 4. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galicia, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e á Plataforma Queremos Galego. Ben, por a nosa parte estamos de acordo nesta moción, creo que non hai nada que discutir, todo entra dentro do que, bueno, creo que todos pretendemos como galegos que se faga. Nos adherimos, por suposto, a esta moción porque o noso grupo está na defensa da lingua galega, patrimonio incalculable e ao mesmo tempo o que si moitas veces é que debense unir ou deben unha falta de coordinación entre todas as institucións, a veces é o que vemos entre outras veces no tema na defensa da lingua. Este Concello xa cando estaba na normalización lingüística aquí Carmen, xa nos adherimos e fomos pioneros en adherirnos non solamente a Llatubeiro, senón tamén fundamos cos concellos importantes como podía ser Coruña, Carballo, fomos dos que damos os primeiros pasos e sempre na avanzadilla, porque entendemos que debemos defender a nosa lingua, porque se non defendemos a nosa lingua, pois é certo que nunca debemos impoñer. Cada un é libre de expresarse, de manifestarse como quere, sin galego, que moitas veces despois hai unha rutina, moitas veces, que salen os rapaces do colexio, falan en galego, están falando en galego, chegas a casa e despois a muller falan en castellano. Non tanto aquí como nas cidades, me refiero Santiago, Ferrol, Coruña, eso vai moito. Sobre todo cidades desas, sí. Ferrol é castellano casi non digo máis, un porcentaje elevado. Entonces, desde aquí, o que queremos é defender, facemos defensa da nosa lingua e ao mesmo tempo queremos que un servicio de normalización lingüística para un concello pequeno, rural, como é este, como estaba aquí, e por as circunstancias como que cambiar, pois é necesario que este servicio pois fallou, fixo esa petición, non ven, que pois fai unha labor que moitas veces pois, pode levar perfectamente dos concellos á par, que fai unha labor moi importante para todos, para todos. Bueno, comentarche que efectivamente a labor que facía a normalizadora lingüística era básica neste concello, seguimos adheridos a todos os programas, é dicir, agora que non hai normalización eu seguín acudindo como concelleira e sin técnica, pero é verdad que este ano a Baña solicitou a nós, este ano cursámola nós, non podemos a subvención de normalización lingüística da Deputación, nós solos en sí non podemos ir porque non cumprimos o ratio de poboación, que ten que ser máis de 5.000 habitantes, pero si ímos facer con Negreira, pero ímolo xestionar, foi xa xestionado desde aquí esa solicitud. O importante é que den. Si, bueno, esperemos. Bueno, procedemos a votación. É un servicio importante. Sí. Votos a favor? Sí.
Pasamos a terceira moción presentada polo Grupo Municipal Popular con motivo da conmemoración do 25 de novembro do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Sí. Moción con motivo da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación de Violencia contra as Mulleres. O 25 de novembro celebrase o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Un día de reflexión e sensibilización para expresar o rexeitamento máis profundo a todo tipo de violencia contra as mulleres. A violencia de xénero como manifestación extrema de desigualdade é un problema público e social de primeira magnitude, xa que representa un ataque ao dereito á vida, á integridade física, á liberdade e á non discriminación. Todos eles valores irrenunciables que proclama a nosa Constitución e o noso Estatuto. Por iso, todos os poderes públicos temos o deber de adoptar as medidas necesarias para facer reais e efectivos eses dereitos. É un objetivo prioritario de gobernos e administracións acadar a eliminación de todas as formas de violencia que aínda hoxe afectan as mulleres. Para ello é preciso a implicación e a concienciación da cidadanía, porque a violencia de xénero é un problema de todos e todas e, por lo tanto, entre todas e todos debemos tentar derribar os muros de silencio que aínda a rodean. Apelamos a tolerancia cero cos maltratadores para poñer fin a esta repudiable lacra e, xunto con toda a cidadanía, colaborar na construción dunha Galicia máis solidaria, máis equilibrada e sen discriminación. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular propón o seguinte acordo. Primeiro, instar ao Concello de A Baña a mellorar a capacidade da detección temperá de todos os tipos de violencia contra as mulleres e aos menores, desde todos os recursos municipais e en coordinación coa Policía Municipal e os servizos sociais e sanitarios. Facilitar, na medida do posible, a formación do personal municipal, en especial daqueles que teñen atención ao público para detectar os posibles casos de violencia de xénero encuberta. Desenvolver campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado contra todas as formas de violencia de xénero, con especial incidencia as dirixidas á poboación infantil e adolescente, en coordinación coa comunidade educativa. Promover a través dos centros municipais para a mocidade accións dirixidas a este colectivo para a promoción da igualdade e a prevención da violencia de xénero. Impulsar as mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero, en colaboración coa Xunta de Galicia e a Delegación do Goberno, como instrumentos para optimizar a cooperación de todas as institucións e entidades implicadas na loita contra a violencia de xénero. Segundo, instar ao Goberno de España a renovar o Pacto de Estado contra a violencia de xénero, que leva conselado desde o ano 2022, coa incorporación de medidas específicas contra a violencia vicaria e a violencia digital. Revisar os erros do sistema Biogen á hora de valorar o risco das vítimas de violencia de xénero. Promulgar unha lei contra a trata de persoas, comprometida no Pacto de Estado. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha liñas formativas e de asesoramento a profesionais e familias para a prevención e detección de abusos a mulleres con discapacidade. Reforzar e ampliar os recursos, servizos e prestacións asistentes a dispor das vítimas de violencia de xénero, como a atención psicolóxica, a asistencia xurídica gratuita, as axudas directas periódicas, solucións habitacionais e axudas para a súa inserción laboral, co fin de que logren unha plena independencia. Poñer en marcha o Plan Integral de Actuación para a Renovación e Impulso do CIM de Galicia co fin de impulsar a súa actividade, optimizar este recurso e adaptalo á evolución das dinámicas sociais e ás necesidades de funcionamento.
fomentar a rede galega de entidades locais contra a violencia de xénero. Bueno, por a nosa parte, dende logo que vamos a apoiar esta moción. Eu creo que este tipo de mocións non son discutibles, ningún punto delas. Puntualizar aquí ao principio cando falades de todos os recursos municipais en coordinación coa Policía Municipal, que non temos, pero bueno, entendo que é unha moción tipo, encaixa isto aquí, pero dende logo que estamos de acordo en todos estes puntos, en leválos adiante, tratar, bueno, pues de erradicar este problema que vemos que non vai a menos. Entonces, por a nosa parte, está o apoio. Bueno, nós tamén, evidentemente, pouco máis hai que dicir. É unha lacra que temos que acabar. E creo que, bueno, que hai que facelo desde distintos ámbitos. Desde logo, creo que é clave a formación, a información, que as distintas institucións se coordinen. Nos desde servicios sociais xa tivemos unha formación, tanto, bueno, todas as distintas persoas que están implicadas en servicios sociais, e prevemos a principios de ano constituir a mesa local de igualdade. Tivemos unha formación dende a Xunta que nos, bueno, viñeron aquí e nos explicaron un pouco como facer, tivemos 2 sesións, entón a nosa idea é constituíla. E despois, bueno, é verdad que nós intentamos manter contacto, bueno, temos moito contacto cos distintos centros educativos, tanto CPI como CRA, evidentemente despois o punto de atención á infancia, que é de xestión municipal, como digo o alcalde, policía municipal non temos, pero si Garda Civil, si que é verdad que dende servicios sociais están en contacto coa Garda Civil de Negreira, despois co CIN de Negreira, porque o CIN que nos teñen asignado. Entón, bueno, creo que é un tema grave que como sociedade temos que tomar conciencia, porque, bueno, van máis de 40 mulleres mortas, e eu creo que iso é para pararnos a reflexionar que está pasando na nosa sociedade. Ben, procedemos a votación. Votos a favor? E agora pasamos ao último punto, que son robos e preguntas. Sí, eu quero falar, non sei. Vamos empezar? Sí, voulle dar o turno de palabra a Mónica. Vale. Bueno, quería facer unhas breves aportacións. Bueno, ante varios comentarios que apareceron sobre o cambio horario da xencia de lectura, pois quero facer unha apreciación e unha aclaración. A xencia de lectura cambiou o horario dende o mes de outubro, pasando a abrir 2 mañás, os martes e xoves, e 3 tardes, que serían os luns, mércores e venres. Bueno, a verdade que eu estaría encantada de ter orzamento para ampliar o horario da mesma e que estovera aberta mañán e tarde, pero, bueno, a situación, polo momento, a situación económica do Concello, evidentemente, non fai viable dita ampliación. Este cambio horario non se plantexou en outubro, plantexouse en xuño, en varias reunións que eu tiven que é responsable da biblioteca, na que lle propusen un sondeo entre os usuarios e as usuarias habituais, para facer un análisis de como contemplaban esa opción, porque evidentemente polas tardes víamos que era moi pouca a afluencia de público. Entón, por que se fai ese cambio? Pois porque moitas desas persoas, sobre todo coincidía cas de maiores, as de máis idade, e tamén as que eran participantes, moitas deles nos talleres de envellecemento activo, comentaban iso, se sería posible, tanto coa responsable da biblioteca como coa educadora social, se sería factible acudir á xencia en horario de mañán, porque eles aproveitaban que viñan aquí á farmacia, ou viñan ao centro de saúde, ou viñan ao supermercado, ou incluso a facer xestións ao propio Concello, e que lles viña como o mellor que a xencia de lectura estivese aberta. Paralelamente a isto, iniciouse unha campaña de dinamización da xencia de lectura, pois iso, remitíndose dípticos ao alumnado do CPI, tamén no punto de atención á infancia, nas redes sociais, en as que se daba a coñecer este espazo, porque aínda que non o creamos, ainda hai xente que non sabe onde está a xencia de lectura. Fixéronse varias actividades, un taller de microbioloxía, de lettering, estánse recomendando libros. A semana pasada, co gallo do 25N, cada día recomendouse un libro específico da temática vinculada á igualdade e xénero. Entonces, seguiremos con actividades, temos máis previstas en xaneiro, pois eso, nun intento de que os nosos veciños e veciñas se fagan uso deste servizo. Tamén digo que se este horario vemos que non funciona, non pasa nada, podemos voltar ao de sempre, porque non é algo estanco que ten por que quedar aí.
non, pero si quero matizar que foi algo programado, non como se di para favorecer a traballadora que está aí e poidera, non sei, que ora é o seu tempo libre, pois ir entrenar. Servizo de madrugadores. Desde outubro este servicio está organizado dende Servicios Sociais e en concreto está xestionado pola Educadora Social e está levando adiante a través de voluntariado, como xa se falou aquí, nun pleno, e funciona con normalidade e sin ningún tipo de incidencias por parte das persoas usuarias. Hai dúas nais voluntarias que se encargan do mesmo, unha na Escola de Lañas e outra no CPI de San Vicente, e insisto, sen incidencias por parte da familia, que este a xente tranquila, porque, bueno, hai veces que a xente gustalle moito falar sin preguntar aos que están afectados, e non temos ninguna incidencia, estáse facendo un seguimento do mesmo. Bueno, eu vou facer referencia a RPT, porque, bueno, encanta este tema. Entonces, antes da RPT estamos co plan de igualdade, entonces temos que renovar o plan de igualdade, vaise renovar no que nos queda de 2024. É certo que sobre a mesa se puso un borrador, co cal, pois, o BNG da Baña non estaba de acordo, fixe os comentarios pertinentes tanto á alcaldía como á secretaría. O meu compromiso é que o plan de igualdade vai sair adiante. Eu comprometíme a facer unha serie de aportacións que esta semana estuve moi atarefada con moitas cousas e non puiden, pero vai salir antes de que acabe o ano, e despois a partir de aí tamén propuxen que iba a facer unha proposta de RPT. A RPT non está nun caixón, o que pasa é que a RPT é complicada, é máis que calquera outra persona ten que saber ti, Andrés, porque iniciáchela ti fai cantos anos, porque tamén estaba a actual secretaria estaba daquela, entonces 15 anos, 16, entón, bueno, é un proceso dilatado no tempo, entón, se estuvo no caixón moito tempo, non sei onde estivo, entón, bueno, danos tamén un marxe, porque se ti en 15 anos non a quitaches, nos levamos ainda non dous, danos marxe, non nos pidas tanto, pero damoslle rompendo a cabeza con eso, pero xa che digo, non é fácil. E despois tamén quero comentar, bueno, guardamos un minuto de silencio polas vítimas da Dana, mostrar a nosa solidaridade co povo valenciano e co povo manchego e demás que estiveron afectados por esta incidencia climatolóxica, e tamén comentar, porque tamén se nos preguntou, e claro que clarexalo públicamente, porque dende a Concello non se fomentara a recollida de alimentos ou outros enseres. Nos, un ou dous días despois de que sucedera, chamamos a dúas asociacións que eran unhas das máis importantes e que se estaban movendo na zona, que era Cruz Vermella e Cáritas. Chamou a traballadora social porque querían que nos dirixeran un pouco como consideraban que era mellor. Eles o que nos din é que pedironos por favor que non recolléramos ningún tipo de material porque estaban totalmente colapsados, e o problema non era a cantidade de donacións que tiñan, senón como distribuílas. Non eran capaces tiñan grandes dificultades para a distribución in situ. Entonces, nos agora pedironnos que nós o que publicáramos eran números de conta e que preferían que fosen ingresos e non fose material físico. Entón, así o fixemos. Hoxe en día estamos un pouco seguindo as directrices da FEN, que neste momento está pedindo personal especializado para a retirada de lodos, grúas para a retirada de coches. Entonces, nós, a medida que vayan pedíndonos cousas e nos poidamos aportar, pois si o publicaremos. Desde os servicios sociais pensábamos na recollida de xoguetes, pero parece ser que hai varias institucións que o están recollendo e que tamén xa están saturadas co tema da recollida de xoguetes. Nós estamos en contacto con estas asociacións e en función das directrices que eles nos marcan, nós iremos un pouco informando a veciñanza. Ben, por parte do Partido Popular. Sí. Bueno, sobre o tema, empezo de que non era a orden que tiña. O tema da RPT. O tema da RPT é un tema que xa dixemos, vai facer un ano que se trouxe aí. Eu creo que se nos sentamos nunha mesa, se fala, se dialoga, se marcan unhas directrices, aquí fai o tempo, estaba a Olga, non lle gustou un peso porque o fixo a mesma empresa, fixo a través da Diputación. Agora, hai un traballo avanzado, hai un traballo que é dialogar, o que non se pode facer o que se fixo fai un ano. Eu estou de acordo contigo, Mari. Fai un ano non se falou con nadie, trouxe se parece que imperativo, legal, hai que facer así, antes do final de ano, claro, foi un atraco a mano armada. Entón, se gastan 18.000 euros da contratación para facer un traballo, é importante
leválo a cabo. E leválo a cabo, pois, falando. A veces non se chega no primeiro acordo, ni no segundo, ni no terceiro. Aquí, cando fui da OPE, pois, non se fixo máis e foi xa as primeiras de cambio. Que tamén teño que dicilo, quedou unha hora bona, que a semana pasada saliu publicada xa, polo menos, no BOP, para que tomen posesión os traballadores. Sobre a OPE, xa dixemos no anterior pleno que tiñamos unhas fechas marcadas e así o cumplimos con esas fechas. En canto a RPT, non se fixo unha tracoma normada, como di vostede. Aquí creo que tuvemos 7 ou 8 reunións cos sindicatos, cos traballadores. Con este grupo que hai aquí, estou dicindo, cos sindicatos, cos traballadores. Cando fixo RPT, xuntou o resto de a oposición? Non. Cando fixo a OPE, xuntou a alguén? Pero se se dou cando se fixo a OPE non se lle dou a información detallada a cada un do que estaba pasando? A nós como oposición agora dis que non. Absolutamente nada da OPE, nada. De todos modos, insisto no mismo, tuvemos, eu non sei, igual 8 ou 9 reunións con traballadores, sindicatos, para intentar chegar a un acordo. Estamos seguindo nesa línea. Entonces, bueno, pues chegaremos en algún momento a ese engranaxe en donde máis ou menos estemos tanto personal como parte política de acordo e firmarase esa RPT. Eu creo que yo explicou ben claro Mónica, se vostede estuvo 26 anos gobernando e non foi capaz de facela, nos levamos 2 anos escasos, entonces, bueno, pois trataremos de facela, estou seguro que vamos facer antes de 15 ou 16 anos, segurísimo. Siguiente pregunta. Eu dixenche, volvo a dicir, é un curso, non quero redundar máis. A RPT é algo que ten que as arcas municipales e ten un coste, o importante é empezar, ten un coste, pero acabar. Pode tardar 1 ano, pode tardar 2, non é fácil. A diferencia da anterior vez que veu unha empresa, sufragouno íntegramente a Diputación, e tamén, por 3 ou 4 cuestións que ao final, tal, deixou encima da mesa. Depois quedou aí, e aí quedou porque tamén, pois, ou non querían, outro non querían, os sindicatos tamén puseron as súas pegas e aí quedaron. Agora, eu digo que se hai diálogo... Nos levamos 2 anos gastados, hasta 17, ainda nos quedan 15 anos para facela. Vale, eu digo que o gastar, sí, pero que dai o seu fruto. Entonces, a veces redunda tamén no beneficio de tal. E o da OPE, xa digo, nunca tarde xa dite boa, en hora boa, porque despois do ano e medio, pois, é algo que xa debía estar, porque estaba publicado, estaba o decreto, estaba todo, pero, bueno, estaba aí, porque xa sabemos por que estaba aí. Porque tamén aí quedou no queixón, por capricho. E a mellor non foi chestí, mira o que che digo, non foi chestí, seguramente. Pero houve outras persoas que levaron o capricho adiante porque querían vincular unha cousa con outra que era o de RPT. E sabemos todos como funciona. E creo que é digno de dicilo, porque tampouco é ningún obstáculo. Ben, dito isto, paso ao seguinte que pregunto por unha resolución dun expediente sancionador ao Concello da Baña por desatención a Augas de Galicia. Bueno, coméntolle ese expediente. Ben, ese expediente nun punto do Concello da Baña en donde nos fan un requerimento por un vertido de aguas, fan un informe, pasas aquí, nos atendemos ese requerimento e máis solucionamos a problemática e a nosa sorpresa é cando nos chega pois, unha proposta de sanción a cal recurrimos, danos unha proposta de sanción de hasta 5.000 euros ou 6.000 por desatención do feito. Recurrimos esa sanción e o que nos explican e o que nos din no texto, na resolución, díxose igualmente na proposta que o resultado da práctica da proba demostra que o requerimento foi atendido. O requerimento foi atendido, o problema foi solucionado. De xeito que únicamente se propondrá sanción polo retraso injustificado. O sea, solucionamos o problema, Augas de Galicia dinos que está o problema solucionado, pero ainda así sanciónanos con 500 euros, como xa temos un concello que ten cartos así a más salvas, porque ao seu criterio non nos avisamos a tempo. Entonces, bueno, pues tuvemos que pagar 500 euros das arcas do concello porque a Augas de Galicia lle parece que non lle avisamos con tempo. Si nos din que solucionamos o problema, que fixemos ben as cousas, pero métenos 500 euros. Como vamos sobrados, pois 500 euros para Augas de Galicia. Eu vexo que van varias sancións xa. É a primeira que nos fan. Non, houve outras. Houve outras, habrías.
Outras na Togo. Sí, non fecho anterior, sí. Vale. Sí. Outras, Similares a estas. Bien. Pero bueno. Eu se che vale de... Consello non quero dar ningún, se che vale de mostra. É certo que cando veñen aquí empezan a... ven o chamo o guarda de campo ou divertidos e empezan a mirar punto de aquí, punto de ali, aleatoriamente, non sei se isto foi por denuncia, tampouco... Non, foi unha visita aleatoria. Bien, aleatoria, vale. Eu mandaba un personal do Concello para saber o punto que afectaba, porque o mellor é unha tontería, o mellor é poñer un trozo de tubo para leválo para a súa finca ou para recollelo. Ou, se ten vertido de outra índole, como pode ser de purins ou de... Entonces, si vai, cando ven cando sempre se identifica e levanta unha ata, unha diligencia, e pois se dan un tempo para arranxar ou para modificar, eu creo que se vai unha persona do Concello con eles indican cada porque son 3 ou 4, eu creo que se evita moitas veces o tema. Se aquí, se cando mandaron a denuncia dixeron o punto exacto, porque geolocalizado e se non van eles por súa conta, porque pasa así, ti cortas ora un árbol cerca na zona de policía do Reo e como non desconta, pois venlle por ali, te levanta a ata e veña, despois multa. Que quer dicir con eso? Que se evitan todas estas multas. Non, se neste caso... Multas que son 500, fan 2.000, 3.000... Neste caso solucionouse o problema, eles no recurso que lle presentamos dignos que efectivamente que estaba solucionado en tempo o problema, pero non lles avisamos a eles. Bueno, eles tiñan que girar visita, giraron visita uns días máis tarde, bueno, o bo, entre comillas, é que o problema solucionouse, que era un vertido. Bien, pero eu quero dicir, porque senón isto vai seguir, ademais, se sabedes ainda que o leva Aguas de Galicia, é unha empresa externa. É unha empresa externa que o tío ven e eu non conoce a ninguén. Hombre, eu vin na ponte de Hermida sacar o análise, vin na ponte de Marbella, ali a pasar a casa de Pepe de Pepa, sacar tamén, porque ao mellor o día que chove moito temos arrastres pertinentes, vendo unha finca, vendo outra, claro, vai por aí, sacas ese día, claro, queda vertido. Eso está claro. Eso non descubriu a pólvora. Entonces, que quero dicir eu, se facilitamos a labor no sentido de que cando veña, vaya un personal do Concello para distinguir onde é e poder actuar rapidamente e evitar todo este... Vale, porque claro, estes inician a diligencia e depois continúan hasta o final. Tardará 2, 3 anos, pero ao final, cataplum. É menos mal que son 500, porque en algún caso propón a sanción 6.000 euros. Aí, en Ordoeste, unha vez, fomos ali, falei co vigilante que era un chaval que quería meter 6.000 euros, pero cando era unha actuación que estaba dentro da carretera autonómica, quería meterlo ao Concello, dixen, non, esta é a carretera autonómica. Bueno, quero dicir que a veces actuando a tempo, pois faise bastante labor. É que senón estamos continuamente pagando sanción leves, pero vai ao bolsillo de todos. Cando a mellor é unha actuación que, bueno, se diste que se resolviu e ao final pues, seguiron para diante, pois eu creo que é un momento de cambiar un pouco a volta e para ver se con eso pois conseguimos deparar este tipo de actuacións. Pasa a segunda, que ven sendo un pouco tamén, non é a resolución do expediente, pero esta é a resolución da perda que eu comentei e sigo comentando, ainda que te trouxeche fai 2 meses, é que agora veo a resolución da perda do dereito ao cobro do reintegro das cantidades cobradas cando fui da subvención da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostible. Eu traía aquí por fechas, pero a fecha é que cando se solicitou en xaneiro do 2022 deron a subvención que era 9.894 en 2 anualidades. Pidiuse no 2022 o adiante da subvención, deron o adiante da subvención, justificouse o 26 de decembro do 2022 e quedaba o 2023 por justificar. E, despois dos requerimentos, mandouse un escrito dicindo que por distintos motivos e diferentes sensacións non se executaron o proxecto da subvención. Entón, a partir de aí, en marzo de 2024, a Dirección Xeral de Calidade Ambiental acordou o inicio dun procedimento que era a perda total, porque era menos do 50%. Entón, da subvención de 9.894 quedou nada, hai que reintegrar o cobrado, que é o justificado, 4.504,50. Por tanto, acordou a Dirección Xeral de un ano,
a perda total do dereito ao cobro da subvención concedida para as anualidades 2022 a 2023, que o importe total era 9.894,38, e ao mesmo tempo acordar o reintegro da cantidade cobrada por esta subvención por un importe de 4.504,50. Esta desatención, eu creo que se solicitaras a entrevista ca directora ou ca persona que levan isto, eu creo que hasta perdonaban isto. Andrés, eu xa lle trouxe noutro pleno cando debatimos este tema. Este tema está aí na resolución. Eu non sei. Ti traes a túa versión, pero eu traigo a versión que é a que é. Trouxenlle a resolución en donde habíamos perdido esa subvención porque vostede non había pagado en data. Pero que non se pagou en data? Si está aquí, non digas eso. Un pago Antonio, en data da justificación tiña que facerse antes do 31 de decembro e a factura pagouse, creo que fora, falo un pouco de memoria, en xaneiro ou... O 26 de diciembre pagouse e justificouse. Pagouse e justificouse. Creo que eso xa o discutimos aquí. Bueno, pero telo aí. Mira o informe. Siguiente pregunta. Mira o informe. Mira o informe. Siguiente pregunta, porque por favor. Non estés dicindo que non é. Poncho ben a resolución. Está máis que debatido ese tema. Entón, por que hai que devolver logo a subvención? O sea, lle estou dicindo que vostede no seu mandato non pagou a tempo a factura. No 2023 o seu mandato, no 2024 o seu mandato. Sigues con esa, non andes así, porque Antonio. Vamos á realidade, pérdese. Ora, se se perde por desatender, esa é unha negligencia casi, porque se é unha desatención é unha desidia. A terceira é, pregunto, se se acabaron ou se se certificou, inda que se pediu a ampliación do plazo para a justificación, porque o domingo foi na Vilar de Torrelañas, pitouse, pero non se fixo ninguna actuación máis. Non, está a dirección de empresa estas medicións e máis reclamando yo as faltas que ten a obra. Eu digo porque os días de chuvia, eu dixen aquel día o día de chuvia porque chovera moito, e o domingo día de chuvia a 5 da tarde, había que velo como estaba aquilo. Sí. É un peligro que che colle un coche, bueno, pode haber accidentes por cualquier lado, pero sobre todo cando a auga vai pola carretera. Nin está certificada a obra. Pedimos que se teña en conta porque eu creo que é unha necesidade, realmente vese como nos pasou a nós cando foi no tema do lameiro, é dicir, vese que cando ven a chuvia vese os problemas, senón, pois, claro, depois unha actuación dun gasto que se fai aí, pois hai actuacións que se vai facer, eu creo que agora é fácil, queda pouco, mellor que as rejillas, como decías ti, moito máis amplo. Si sabe que ten que aumentar a rejilla esa, máis limpiar ali. Aí o plazo ampliouse, acababa o 31 de tal, solicitamos ampliación, ampliado por un ano, entonces ahora mismo non hai esa premura por acabalo, é mellor que se acabe, como ben di Pena neste caso, que se corrijan esos defectos que se ven ahora ben, esa se certificará pois cando este plenamente acabado. Sabe, pero o que me refere é que no inverno onde se ve, decir, en verano mellor non se ve. Sí. Pero no inverno onde se ve. Viuse aquel día porque chovía moito, viuse o domingo porque chovía moito, e bueno, é algo elocuente que aquilo, pero además é peligroso. A seguinte pregunta, agora que se vai aprobar o post 2025 que van levar a Diputación indo venres para aprobar, e depois saldrá publicado as bases no BOP. Creo que depois as fechas que propoñen entre o 9 de decembro e o 7 de febreiro, é dicir, neses 2 meses, solicitamos unha xuntanza dos 3 grupos, dos portavoces, dos 3 grupos para poder priorizar as obras e acometer pois aquelas necesidades vitales que realmente se poden entrar dentro das bases do post 2025. Que hai situacións que están aí, levan aí en reserva, e hai que ver que se está desfacendo, e ao mellor, pois, eu digo sobre todo priorizar. Independente de que quede algún gasto corriente, claro que quedará, pero hai outras cosas que se poden priorizar e hai que atender porque senón desfaixe todo. Ben, seguinte pregunta. A seguinte pregunta é, como dixo no pleno anterior, este é polo tema dos voluminosos que dixeches que solamente estaba, a ver, a xente a veces chama dicindo que son 4 e lle deixan, ainda non botan solamente un frigorífico, e lle deixan ali o resto, porque outro día foi a principio de mes que deixan ali, é dicir, ao mellor hai que facer unha ordenanza ou un tríptico ou algo para mandarlle ás casas e que sepan que cando queren acometer e queren depositar esos voluminosos que vayan recoller polas casas, sepa a xente a que teñese, porque senón a xente está non sabe, portanto, algún mellor sabe. Eu comento, todo aquel que solicita ese servicio chama por teléfono.
cando chama por teléfono, o funcionario que colle o teléfono apúntalle nombre, apellido, teléfono, dirección, e xa lle di que o servicio de voluminosos é para 4 voluminosos, ben sean 4 neveras, unha nevera 3 colchóns, etc, etc, que solamente se recollen 4 por vez. Entonces, quero decir, que se lle di de maneira personal a toda aquela persona que solicita o servicio. Ao mesmo xeito, cando teñen máis cousas, se di, se quere para o mes seguinte, retírase o resto. E se non, ten vostede a súa disposición o punto limpio en Lañas, con un horario de mañá, que pode levar vostede ali o que queira. Entonces, non é certo que a xente non sepa, porque para utilizar ese servicio teñen que chamar ao Concello. E cando chaman, o funcionario que yo di, infórmate de que son solamente 4 voluminosos. É certo que hai moita xente que quere máis, pero xa o explicamos aquí, o que non podemos é estar 4 días a brigada recollendo voluminosos, cando temos un punto para depositalos ali. Entonces, bueno, 4 voluminosos mensualmente é unha recollida que se pode considerar razonable. Si se regula, se di eso, me parece ben. Estáse dicindo desa manera. Pero eu creo que teñamos que modificar a ordenanza. Bueno, pois ao mellor cando teñamos un hueco, modificaremos a ordenanza. Que se debe modificar ou mandar un trítico ou algo. Pero, quero dicir, máis informados que cando chamas por teléfono para solicitar, non hai forma de informar máis. Pero a xente tipo de decir, mira, o seu chamo porque teño aí 2 voluminosos, e a xente, pois, vou levar un colchón ou vou levar unha nevera, pero ao mellor desde que chama hasta que vai o camión xa acumula, pois, unha silla, pero por iso se lle especifica que solamente son eses voluminosos, e depois deixalle 2 ali e monta a de Mari Morena. Bueno, vamos a ver, Andrés, a Mari Morena, pero estou referindo a parroquias donde non están cerca del año, pero se me diste estar en el año, pero estamos lo mismo. Os voluminosos non se generan dun día para outro. Entonces a xente pois colleu ou estaba collendo esa mala costumbre de o día luns, primeiro de mes, pois sacar todo o que tiña ali para facer a limpieza. E o servicio non é para eso. O servicio di ben claro, é para a retirada de voluminosos. O servicio donde máis pan café é no verán. No resto dos meses do ano non hai tanto voluminoso, por menos non había, non sei agora se... É increíble, Andrés, ten que mirar, porque efectivamente todos os luns de mes botan 2 días ou máis a brigada 2 camións diarios. E, bueno, o que non podemos é ese tipo de gestión non o pode asumir este Concello. Bien, o seguinte, hai algún proxecto importante ou prioritario que se solicitou ao GDR? O proxecto que está solicitado ao GDR é un centro de experiencias gastronómico. Sí, bueno, eso saben de atrás. A día de hoxe... Foron os centros concellos, pero eso non é polo GDR, pero é a través de... A día de hoxe ainda non tivemos unha reunión co GDR para tratar, digamos que as solicitudes que habitualmente se fan polos concellos. Entonces, de momento non temos entrado en nada deso. No momento en que se faga, pois temos valorado unha das opcións que xa valoraran no seu grupo de goberno, me parece, a numeración das parroquias, tratar de, a través desa axuda que dá o GDR, facer dunha vez por todas a numeración das parroquias. A ver, eu dicía que se non ten, se está presentado, se non está presentado, porque depois empeza o ano para irse agilizando un pouquiño o que é o devenir dos trámites. Eso concretado. Siguiente, bueno, repetindo varias veces, pero algo que me están dicindo é, a veces, eu creo que é un pouco o problema dos traballos agrícolas, son estes pozos que hai en parroquias. Eu falo ahora mesmo de 3, sei como xa Ransacho de Villar a Torre está ben, pero hai outros, por exemplo, de Ermida ou de Marcelle, que queda ali, bueno, sabe Moni que non, é dicir, que apenas poden dar volta ali, é dicir, acondicionar un pouco aquela situación, porque hai urgencias que o de Pasín estamos neso, pero como digo sempre, temos que empezar por un e acabar por outro. Os pozos non pasa nada hasta que non pasa, pero cando pase, eu digo que queda na vera da cartera, entonces estamos de acordo. Cousas que levan moitos anos en mal estado, moitos anos, e ora todo de repente non se pode solucionar. Ora empezamos por un, vamos a acabar por outro. Estou che dicindo
de que están feitos. Sí, é condicional, efectivamente. Vai a agua, o que pasa que ao mellor hai algún problema, por exemplo, o problema da Ermida é que ao mellor o sifón está atascado, nada máis que é limpialo, para que a agua transcurra. O de Marcelle vai a agua, pero ao mellor foron estes tractores, barrancaron un pouquiño e está ali obstruída a agua. O de Fasín, 3/4 do mismo, que é o camiño, porque foron os da Madeira e aquilo deixaron o defeito, entón non poden acceder. Dicir, os pozos hai agua, poden coller agua. Tomamos nota e trataremos de paulatinamente ir revisando. Bueno, tiña aquí de normalizadora lingüística, xa comentou antes Mónica, que, bueno, a solicitud agora parece que vai por a Baña, antes foi por Negreira, esperemos que ainda que dé voltas e voltas a ver se consigue, pois, ese servicio, que é importante, e ven a conta un pouquiño do... Seguinte pregunta, xa é a novena, ou non sei xa en que orde vou, é recordar a importancia de manter os locais sociais e os espacios públicos. A Asociación de Veciños están facendo unha labor encomiable. Pediron axudas, fixeron traballos de limpieza, de mantenimiento, de todo tipo, pero é o Concello o que debe tamén corresponder ca súa parte, porque a maioría dos locales sociales son titulares do Concello. Sacando San Cibrán e Seoane, que son dos veciños, parece que non queda ningún máis, o resto son os titulares do Concello. A asociación está facendo unha labor encomiable, pero eu creo que debe se corresponder tamén por parte do Concello. A colaboración mutua, me refiero. Sí, estamos traballando con eso. Eu creo que desde que está nova ADL no Concello está dinamizando moitísimo as asociacións de veciños, está facilitándoles os traballos das subvencións, chamaos de maneira máis ou menos constante cando sale algunha cousa. Estáse vendo, pois eso, que moitas asociacións de veciños agora, pois, un pouco impulsados por, novas directivas, que tamén hai que decilo, e impulsados pola, pois por esta traballadora que está bastante en contacto con eles, pois estáse volvendo a dinamizar un pouquiño esos locais sociales. Desde o Concello colaboramos na medida do posible con eles, e, esa é a línea de traballo, temos que seguir impulsando eso. É unha pena a veces que, por exemplo, pintouse a fachada do local social de Suevos, pintouse a fachada do local social de Lañas, contribuíuse co local social de Fiopans, o local social de Ordoeste, que solicitaron unha pasarela, contribuíuse con eles a hora de preparar o sitio, de colocar a pasarela, cedíuselle o camión para axudar a instalalas. Quedan os pendientes algunhas cousas, pero, esa é a línea de traballo que estamos seguindo e temos que ir nesa línea, evidentemente. Acabo que teño aquí, porque xa non era para dicirlo, porque é un tema que é reiterativo, sempre a limpieza, pero a limpieza é dos parques infantiles que están bastante deteriorados. O tema de cunetas, eu pediría, mira, ide do barro para Nontón ou do Nontón para o barro. Do Nontón para o barro a man izquierda, cheo de polas, de terra hasta aquí, porque ali suben por, os tractores suben por onde suben, ve agua chuvia, eso, decía Paco, ali onde a casa de... Arriba da casa de Camaño, que estaban ali madeira, que era que labraron na carretera, pues claro, meten os tractores esos grandes, cargados na cuneta, estaban a cuneta que debe ter este fondo, pero o trator cando saliu por arriba, labrou un cacho a carretera. Isto... En Cabanas, ali vindo pola carretera de Cabanas hacia o barro, ali a pasar o depósito de agua. Sí, ali tamén está peligroso que... Ali desbordou este domingo, xa se lle pasou de urgencia unha pasada para quitar, pero ali temos que ser realistas, é constante, a leira que ten ali arriba está traballada sempre, sempre tira para baixo, abriuse a coneta ao primeiros de ano, hai que volver a abrila, pero quero dicir, ábrese, como cae unha chuviera como outro día, tapas outra vez. Entón son traballos constantes que, intentamos telo ao día, pero basta que fagas a cuneta, que lle metas a pala para que o domingo siguiente caia unha boa tronada e xa está a cuneta outra vez atacada hasta arriba. Entonces, é dicir, que estas actuacións parece que non, e se dá unha volta, é dicir, ao día seguinte de que o chorro, como foi o lunes, as ramas están todas pola cuneta, a terra está por aí, é dicir, solamente con ir a pala, retirar e abrir a cuneta para que, máis é a pendiente, que solamente saca agua, vai pola... E acabo ao que dicías ti das estacións deportivas. Mira, xa é un tema que non vou a decir máis, é cando nós fixemos o tema das pistas de pádel,
fui a final de ano, e nos deron no mes de diciembre. Como ben podes saber, no mes de diciembre casi non tes consignación. Pois fixemos as pistas, falamos con quen tiñemos que falar para proceder a que nos deixaran ampliar o plazo e poder así sufragar con cargo ao ano seguinte. Vos aí no campo de fútbol podedes facer igual, e o aceptan hasta 3 meses. E cando compramos o trator do Masei rojo, que estaba Celestino, non estaba Olga, pero fixose tamén un 28 de diciembre que había que comprar o trator e había que justificar. Oye, pois non, bueno, pois pediuse, a principios do ano seguinte justificouse. A ver, non son artimañas, son algo como cando fui a la asociación de veciños que tiñan un plazo que era en outubro, debido ás circunstancias meteorológicas ou do tempo, pois darlle un plazo moito máis amplio. A administración non come a nadie, o mesmo que pasa con Facenda, o mesmo que pasa, é dicir, é imposible que se poda perder subvencións cando dan casi un 80 ou 90%, Antonio, é o que me refiro eu. Sabemos que se vamos pola lei e se vamos á literalidade do que debían, aquí non hai consignación. Non. Nós cando fixamos o topado non había consignación, estaba o mesmo secretario. Cando compramos o trator, estaba outro secretario, non había consignación, e arreglouse. Eu creo que hai que buscar a fórmula de buscar como poder resolver o tema, porque senón é que ou agora como vas facer, por exemplo, que tens que poñer o 20% da diputación e tamén hai que poñer o 20%, non llevar a decir que non, cumpliu o seu plazo, justifícase, hai que pagar. Temos o 20%. Claro que hai o tipo de está consignado, porque levamos un ano e medio facendo, bueno, pois unha gestión distinta da que se fixo anteriormente. O cal non gastamos máis do que temos. Bueno, pero estamos conseguindo incluso mellorar o período medio de pago. Unha das fórmulas, e as fórmulas esas existen, e a administración tamén dá facilidades para iso. Non é taxativo de que acabouse a romería. E me refiero a isto, o mesmo que a outra subvención. Se se mandaron unha justificación do 50% por menos, xa non había que devolver 4.500. Pero bueno, iso é algo que a mellor co paso do tempo vas adquirindo a experiencia de que te vas dando conta. Porque senón, claro, todas as subvencións van ter sempre, hombre, ojalá viñeran todos ao 100%, pero algunhas, o mínimo que a da GDR, e por moito que pides unha axuda da GDR, hai algo que poñer sempre, non hai máis pola nosa parte. Moi ben, pois damos por finalizado o pleno.